Chamo me Eugenio Domínguez, eh, pertenezo ao Concello de Tui, levo na rúa loitando polos meus aforros dous anos, eh, por, bueno, por, por disturbios non? Na, na vía pública, eh, cunha cuantía de 600 euros. Eh, por aquel entonces eu topábame bastante enfermo, e eh, non, vamos, non, non me explico como, como poden eh, forcejear cos axentes, como, como dicen as multas, non? posto que non teñan forzas para elo, incluso estaba a Guardia Civil ali, non, non actuou en ningún momento, iso da, da clara as contas que... O sea que non, non, non hubo moito, moito jaleo ese, ese día, e, tal como, como día a policía local, e puxeronme outra, outra sanción por agredir a, a outra persoa, eh, pois eso, polo mesmo motivo, topábame sin, sin forzas como para, para facer eses, eses feitos tal como redacta a, a denuncia. As sancións foron moi impostas no Concello de Tui, onde goberna o señor Moisés, que pertenece ao PP.